repartíronse a do día 24 do 11 de 2020, a do día 27 e a do día 10 do 12 do 2020. Se hai alguna observación. Hai que someter a votación. Bueno, boas tardes a todas e a todos, espero que todos tedes ben de salud e todas as persoas en xeral. Vamos entón a proceder a votar este punto. Votos a favor. Entón, xa non vou a pedir nada máis. Non votos en contra, non abstencións. O segundo punto da orde do día é a aprobación se procede do dictame sobre acordo de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Post-Plus 2021. Agora ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Ahora, moi boas tardes a todos. Gracias, alcalde, sumámonos ás palabras de Boaventura que desexas a xente que está nestes momentos sufrindo o COVID ou en cuarentena ou esta situación tan difícil. Ben, hoxe traise a pleno a aprobación do plan máis importante de obras que pon a dispor dos concellos a Diputación Provincial e nós, do noso grupo, queremos avanzar que imos apoiar os investimentos para Melide, aínda que non obstante, queremos facer unha serie de apreciacións que, ao noso xuicio, son importantes, que van a clarificar tamén a nosa posición, non? Ben, dentro do POS-Plus 2021, que desta vez ascende a 614.916,28 euros, como digo e como dixen, que representa para os concellos os ingresos máis cuantiosos para obras e servicios de Melide, lamentamos unha cousa, lamentamos que vostedes esquezan o rural melidense. Hai un total de 7 proxectos, como dixen, que representan 614.000 euros, pero todas elas se realizarán no entorno do casco urbano de Melide. Ben, as parroquias son importantes para Melide. Creemos que Melide sin parroquias non é Melide, é un sistema que se retroalimenta e pensamos que as parroquias tamén merecen uns accesos dignos, uns bons servicios, co cal era ben fácil o noso xuicio repartir, pois están vostedes no seu dereito de repartir así o POS, pero entendemos que se nos queda un pouquiño coxo en este sentido. Con isto non quero dicir que no casco urbano non haxa necesidades. Hai e moitas, e seguramente estes 600 e pico mil euros que se poden destinar a proxectos de investimento sostible, é dicir, a obras, o que coñecemos os que andamos nesta profesión en obras e servizos relativos a infraestructuras municipais, pois non sexan necesarias, é dicir, non vai a ser o noso grupo quen poña en entredito esa decisión. Por outra parte, xa lles adianto que non queremos polémica con este tema, é dicir, son decisións legítimas para un goberno, neste caso, as que vos escollestes. Pero, sin embargo, pensamos que gobernar é priorizar e, polo tanto, pensamos que aí se podía haber repartido mellor e se podía haber feito de outra maneira. Temos que dicir tamén que se inclúe unha obra na que vostedes cumplen unha promesa, un compromiso que se fixo aquí neste pleno. Creo que, non sei se hai un ano ou un pouquiño menos, no que eu lles pedín que recordaran a rúa do convento e ese proxecto ambicioso, e está aquí, polo tanto, tamén é de xustos recoñecelo. É un proxecto
que era unha aposta do mandato do Partido Popular e hoxe traes aquí a pleno. Polo tanto, eu quero agradecer que tamén podamos chegar a ese tipo de entendemento, entendendo que son necesidades para Melide e, sobre todo, para un sector importante da nosa economía, que non hai que obviar, que é o Camiño de Santiago e o Xacobeo. En definitiva, deciden liberar tamén vostedes recursos municipais ao financiar con cargo aos servicios correntes. Sin mal, tampouco nos lemos os expedientes en alumeado público e en servicios de limpieza viaria. Gustaríanos que eses recursos municipais foran xestionados ca máxima transparencia e xa que no pleno dos orzamentos no anexo 6 non tivemos a sorte de ver nominalmente cales eran os proxectos, gustaríanos tamén que se nos mantivera en este sentido informados. Aínda así, como dixen xa ao inicio, e como consideramos que as obras e investimentos propostas, aínda que non compartimos o seu reparto, porque consideramos que as parroquias para Melide son moito máis, e aínda que hai outro tipo de plans, eu creo que había montante suficiente para dividir os fondos en 26 parroquias do rural. Paréceme que é xusto explicar a nosa posición, pero como digo e como lle dixen, como son infraestructuras que mellorarán certos aspectos da nosa vila, o noso voto, aínda que condicionado e queremos que así quede reflectido, será a favor. Máis nada por agora. Gracias. Ten a palabra a viceportavoz, neste caso, do Partido Socialista Obrero Español, señora Xus. Moi ben, gracias. Súmome as mostras de apoio a todos aqueles veciños que esteñan atravesando un momento complicado e a ver se entre todos conseguimos salir o antes posibles de todo isto. En relación coas palabras que acaba de dar Dalia, o que acaba de decir, agradecemos, polo menos desde este grupo municipal, o apoio a levar a cabo as obras. Son obras que creemos necesarias e que efectivamente se están a levar a cabo no casco urbano. Faz referencia ás parroquias, que son importantes para Melide. Evidentemente son importantes, pero son importantes agora e fai 4 anos. E o estado no que están as infraestructuras do rural é lamentable. De todos modos, si ben é certo que neste momento non se vai realizar ningún tipo de actuación no rural, si é certo que están presupuestados 400.000 euros para levar a cabo obras de mantenimento, de reparación de pistas que durante estes anos están totalmente intransitables e que obedecen evidentemente a unha manifiesta falta de mantemento e de preocupación polas parroquias que agora nos botas en cara. Dito isto, como xa comentamos na Comisión de Asuntos do Pleno, anunciamos xa o sentido do noso voto para ese afirmativo. Moitas grazas. En a palabra o portavoz de Adiante Melide, señor Iglesias. Gracias, alcalde. Xa comentou a compañeira que este pós do ano 2021 va relacionado a esa serie de obras, pero este goberno non olvida tampouco o rural. Como dixo a compañeira, son máis de 400.000 euros que están pendentes de executar. No pós-2020 iba unha obra, un proxecto íntegramente para o rural, que son máis de 250.000, que ao longo deste ano licitaremos. A parte está o plan de camiños, que tamén se está a tramitar, e outras subvencións tamén que van destinadas íntegramente para o rural. Por lo tanto, non hai ese esquecimento. Por lo tanto, este grupo tamén apoiará a favor a proposta da alcaldía. Moitas gracias, señor Iglesias. Ten a palabra a señora portavoz do Partido Popular. Gracias, señor alcalde. Ben, eu sin ánimo de entrar en polémicas, a cuestión é que cando nós, e aí están os acordos plenarios, e non a compañeira do Partido Socialista sí que estaba presente, a distribución de fondos, que non é o que nos trae este pleno en este momento, cando gobernaba o Partido Popular, intentaba ser o máis equitativa posible.
Entón, eu creo que é bon predicar o exemplo. Unha gran política que acaba de marchar estes días, que é Angela Merkel, di que gobernar é priorizar e facerse responsable do que un fai, e non estar continuamente botándolle aos demais a culpa cando lle toca levar a responsabilidade. Pois ben, eu penso que as parroquias, sinceramente, vos lo digo, e non é unha crítica, é dicir, eu tamén facía almanaques, pero están máis que para facer as fotos do ano 2021. E cando se di que hai 400.000 euros de orzamento para facer obras de mantemento, oxalá houbera 800.000. Oxalá, como dixen antes, son 664.000 euros, é un post moi ambicioso e é a aposta do goberno, e a aposta do goberno son 7 obras que teñen 0 euros para o rural. Como digo, e como reitero, este grupo pensa que é lexítimo e non vai a discutir as necesidades que se cubren con eses 664.000 euros que van a ese investimento para Melide. Pero os 400.000 euros non nos vimos refletidos no orzamento do ano 2021. Evidentemente, parte deses 400.000 euros que eu nos traigo sumados aquí neste momento son casi un proxecto de 200 e pico mil euros que vai íntegramente para pistas das 26 parroquias que queda sin executar, pero con orzamento do anterior mandato. Pero iso que, repito, eu creo que debemos vir aquí a construir e debemos vir a poñer en común os diferentes pareceres, que ao fin e ao cabo é para o que estamos aquí. Polo tanto, eu só digo que é lexítima a vosa escolla, tamén igual de lexítimo decir que neste post hai 0 euros para as parroquias do rural. Evidentemente que hai proxectos sin executar tanto para Melide como o Campo Grande, como para o rural, que quedaron da anterior, e no ano 2020, efectivamente, houve un reparto. Non fixen esta crítica. Pero, ainda así, como consideramos que son infraestructuras que mellorarán parte importante de Melide, nos vemos na obriga tamén de comentárvolo, de decírvolo. En todo caso, non imos alongar máis esta cuestión. Eu creo que é unha cuestión que tedes dirimido e que pola nosa banda vamos a manter a nosa posición coas justificacións que temos. Sempre deixando claro que non repartimos rural e urbano sempre. Gracias. Ten a palabra a señora portavoz do Partido Socialista de Euskadi. Gracias. A ver, Dalia, non vamos polemizar, non vamos entrar en polémica ahora en todo isto. Ti acabas de decir que non hai que botar a culpa aos de antes, ti pasaste este anos botándolle a culpa aos de fai 15 anos, e agora mesmo non é unha cuestión ni de polemizar, nin de buscar culpables. É unha cuestión de que, como ti dixeches, hai que priorizar. Agora mesmo, as nosas prioridades céntranse neste punto en concreto porque entendemos que a outra nosa prioridade, que é o rural, está cuberta con estas partidas que están a punto de executarse. Vale? Entonces, non vamos polemizar, simplemente é unha cuestión de reparto equitativo porque entendemos que as necesidades do rural vanse cubrir con partidas que están destinadas para eso e o resto vais a executar para finalizar obras que creemos que é preciso rematar para non andar sempre a cachos de un lado e de outro. Entonces, ese é o único motivo. E sin polemizar. Vale? Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide, señor Iglesias. A ver, eu, como xa repetín antes, é o criterio que ten para matizar o Partido Popular, por non dicir que está de acordo con todo, sempre ten que matizar en algo, non? Pero dicir que non se atende rural é totalmente falso, e este goberno, como dixe na miña anterior intervención, non se esquece, e cos instrumentos que temos, pois facemos os repartos máis equitativos, non? Por lo tanto, o gallar, é certo, houbera máis fondos porque hai moitas máis necesidades, pero conforme vayan vindo, así iremos priorizando e executando. Por tanto, esa argumentación é bastante floxa, non? Porque os datos están aí e os feitos están aí. Por tanto, non teño máis que engadir nesta intervención. Moitas gracias, señor Iglesias. Bueno, que se refería vostede ao que dixo a señora Merkel, pois bueno, é unha cousa que para os neoliberales pois estará moi ben, para outras persoas que non o somos, pois moi ben, Merkel di unhas cousas e
cousas que vostede tanto apela, como pode ser Maduro e outras. Entre unos e outros hai unhas diferencias. En canto ao que pedía vostede información, toda, por suposto, sin ningún problema. Que pretendemos? Pretendemos singularizar a zona bella. Por qué? Porque necesitamos ter unha zona diferenciadora de outros concellos que están na contorna para que tenhamos a posibilidad de ofrecer algo que outros pues, non poden por circunstancias distintas. Entonces, volvo ao tema da información. As parroquias, pois, efectivamente, eu xa dixen máis veces, un pode deixar moitos proxectos, claro que pode deixar moitos proxectos, pero os proxectos que están ben son aqueles que ven a luz do día, que se poden disfrutar, que non están solo escritos en un papel. É dicir, cando están executados, pois están acabados. Mateo Segal Boeiros, bien, agora está rematado, antes non. Cando se remate o Camiño Real, está rematada, antes non. Entonces, nos proponemos isto porque temos unhas cantidades que supoñemos suficientes para meter na área rural, unhas parroquias do Concello de Melide. Vamos a esquecer as parroquias? Non. Eu sei máis ou menos por onde vai a crítica, pero como tampouco quero polemizar e quero que haxa este tono, pois vou deixar aquí o asunto e, efectivamente, insistindo en que estas obras que se proponen entendimos que eran prioritarias por moitas cuestións, unhas por cuestión de seguridade vial, outras por cuestión de unificar o casco vello, pues nos entendemos así. Vamos a abandonar o REN? Insisto, non. Por lo tanto, pois, agradecerlle en calquer caso que vote a favor deste primer punto, segundo punto da orden do día, e, sin máis, vamos a proceder a votar este punto. Votos a favor? Xa non pregunto, entonces, nin abstencións, unanimidade. Moitas gracias. O punto terceiro da orde do día é a aprobación se procede do dictame sobre acordo de non división en lotes do investimento incluído no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus 2021, denominado Suministro e Instalación de Luminarias na Ronda da Coruña e Avenida de Toques e Friol, Melide. Nós ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Ben, a mí gustaríame que en cada punto sería o goberno o indicado para explicalo, pero se teño a palabra, en todo caso, non me importa. Será unha cuestión que teremos que dirimir os portavoces en algún momento. En este punto, o Partido Popular, seguindo co avanzado no primeiro, creemos que é intrínsecamente administrativo, que é unha cuestión que é técnica, e, polo tanto, imos apoiar a que non se divida en lotes para proceder a súa contratación con a máxima accesibilidade posible. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra do Partido Socialista Obrero Español. Como xa dixemos na Comisión de Asuntos do Pleno, imos votar a favor no seu momento, en parte tamén polas razóns esgrimidas por Darío. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide, Iglesias. Tamén o Grupo Municipal de Adiante Melide vai votar a favor da proposta. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Pola nosa banda, señor alcalde, non necesitamos esta segunda quenda de intervención. Moitas gracias. Moitas gracias. O mismo. Bueno, pues para rematar vamos a ver, nós mandamos a documentación relativa ao pleno para que se estudie. Entón, supoño que terá vostede xa unha idea clara cando ven ao pleno da proposta que fai o goberno, por iso a fai. Entón, entendo así, non? Vamos a proceder entonces a votación deste punto. Votos a favor. Aprobado por unanimidade, non é necesario nin abstencións nin votos en contra.
O punto cuarto da orde do día é a aprobación se procede do dictame sobre o acordo de participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único dos Concellos, POS Plus adicional 1-2021 da Deputación Provincial da Coruña para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2021. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Ben, bueno, este é un plan realmente novo, non? Pola situación que estamos a vivir e o que traemos aquí a pleno son 194.000 euros para gastos sociais extraordinarios repartidos da maneira que, como digo, legitimamente estima o Goberno. A única cuestión a que podemos facer fincapé analizando este reparto de fondos na que supoño que se atenderá a criterios tamén dos técnicos e dos departamentos sociais municipais, nos chama poderosamente a atención polo que vimos observando noutros concellos o punto en gastos sociais extraordinarios o D, o apartado D, non? Que para que non teñamos que ir o tema da axuda a domicilio, non? Entón, chámanos a atención que aquí, sendo un servicio prioritario para o Concello, non se decida financiar a dependencia ou a axuda a domicilio con cargo a este plan, entendo que entón temos en medida as necesidades cubertas e non hai ningún tipo de vista de agarda neste senso. Sabedora que é unha cuestión que está sendo demandada polos nosos veciños día sí máis día tamén, non? En todo caso, sí, tamén é certo que se liberan 200.000 euros, habrá outros 200.000 euros libres para esta cuestión. A única pregunta que se fai ao PP é se hai lista de agarda neste senso, porque en este punto hai 0 euros cando noutros concellos están liberando gran parte do noso orzamento, que recordemos que medide casi oscilaba no ano 19, 18, 400.000 euros aproximadamente, máis nada. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Socialista de Euskadi. Sí. Bueno, vamos a ver, tal e como dixo Dalia, este é un plan novo, é un plan que está motivado polas excepcionais circunstancias que estamos a vivir neste momento e con unhas partidas presupuestarias realmente significativas. Certo é que é a única administración que hasta a fecha está aportando aos concellos atendendo a criterios totalmente obxectivos para que poidan facer frente ás necesidades sociais que se están a derivar desta situación. É a pedra angular que permite que moitos concellos poidan asumir máis competencias en materia social nestes momentos tan complicados e, evidentemente, como xa dixemos na Comisión de Asuntos do Pleno, vamos votar a favor. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de Adiante Benvide, señor Iglesias. Vou ceder a palabra á Conselleira de Política Social. De acordo. Ten a palabra, entonces, a Conselleira de Asuntos Sociais, señora Carmen Mira. Nada, solo en referencia ao da axuda a domicilio, evidentemente hai partida para atender as listas da garda que hai neste momento, pero, bueno, indica tamén que o importe non se pode destinar a cubrir a achega municipal do FOPS, como saberás. Entón, pois, bueno, por eso decidimos non incrementar aquí e centrarnos en aspectos que poidan traballar máis o aspecto para aquelas familias ou persoas en risco de exclusión social. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Moi ben, agradezco, o noso grupo agradece a explicación. En todo caso, efectivamente, sabemos que non se podía, a chega municipal de todas maneiras non chegaría, é dicir, sería nin un 50% para a axuda a domicilio a dependencia. Alégranos saber da man do Goberno que neste sentido temos as necesidades cobertas en Melide, así estaremos vixiantes. En todo caso, de acordo, porque ademais é unha cuestión na que se outorgou unanimidade na Diputación da Coruña, como sabrás, compañeira do Partido Socialista, e nos imos, como dixen, apoiar tamén este POS social
co encargo ao goberno de que efectivamente se execute o antes posible para paliar todas aquelas necesidades que o día a día sabedes que aparecen, máis nada. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz. Bueno, simplemente reiterar o xa dito, porque creo que está todo aclarado xa. Moitas gracias. Imos a apoiar a proposta. Moi ben, procedemos a votar este punto. Votos a favor? Entonces, aprobado por unanimidade, non hai votos en contra, nin abstencións. Punto 5 da orde do día. A aprobación se procede do dictamen sobre a dación de conta do informe de intervención municipal de referencia da 16/2021 de data 14 de xaneiro en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao cuarto trimestre do exercicio 2020. Vale. Punto 6. A aprobación se procede do dictamen sobre a dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 30/2021 de data 25 de xaneiro de 2021 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao cuarto trimestre do exercicio 2020, orde 2105/2012 de 1 de outubro. Vamos por letras. Dación de conta dos decretos da alcaldía. Pasamos ao turno de mocións, robos e preguntas. Bueno, en canto ás mocións, pois hai unha moción do Partido Popular. Ben, eu neste punto vou, antes de que dependa a ausencia a portavoz do Partido Popular, vou facer unha proposición que a ben ou non, senón vostede pois sigue defendendo a ausencia da súa mão. Bueno, estamos vivindo os momentos que estamos vivindo, pero tamén sei que os concellos temos recursos limitados. Este goberno ten por objetivo axudar con todo o que se poida conforme as competencias municipais. Para non perxudicar a presente tramitación do PER reactiva co fin de cumprir cos prazos marcados e evitar demoras, o Concello de Melide comprométese a estudar e sempre en función da disposición orzamentaria en parte por unha súa totalidade as solicitudes. Polo que vos propoñemos deixar a vosa proposta de moción encima da mesa sin votar a súa urxencia e enviar esta moción á Comisión Especial de Contas para analizar con sosego este tema, no cal este goberno comprométese a buscar as ferramentas necesarias para que as axudes cheguen ao maior número posible de afectados. Esa é a proposta que se hizo ao Grupo Popular e, bueno, pues te dirás se te parece aceptable ou non, sí, claro. Ben, nos temos esta moción vai por diante con un ánimo de sacarnos a camiseta de colores, cada un na súa situación, e con un ánimo constructivo. Polo tanto, para dar mostra de que así é, e de que non é unha cuestión política, e tamén quería deixar claro que o punto número 1 e primeiro da moción que era que o Concello puxera o que falte, non importaría chegar a un acordo con outras administracións, é dicir, se o Concello lle pide a quen corresponde, en este caso, a Deputación ou unha fórmula de cofinanzamento. Mostra de boa vontade por parte deste grupo e sendo conscientes de que, efectivamente, todo aquel que goberna, cada unha das administracións, as locais, sei cas que máis, desde o meu punto de vista, a autonómica e a provincial, o Estado e a Unión Europea teñen que aunar esforzos para, en definitiva, axudar aos nosos sectores, porque Melide o que é gracias aos sectores productivos que temos.
En aras desa posible unanimidade que nos perseguíamos aquí hoxe, e que nos quitamos a camiseta porque sabemos que hai que anticiparse a todo o que está aí fora e os que teñen que sobrevivir debido a esta crise sanitaria, nos recollemos o guante do goberno que se nos manifesta aquí, tamén dicindo que consideramos que esta mostra de confianza poida ser retornada con este acordo proposto por unanimidade. Ben, en primer lugar, agradezcolle o tono. Segundo, agradezcolle a non utilización política de unha cuestión destas características. Por lo tanto, entendo entonces que decae a proposta da moción e continuamos nos termos que lle faremos chegar para que, independentemente de que quedará en acta, para que se houbera alguna duda ou para aclarar. Entonces, neste punto, señora secretaria, a cuestión entonces é que xa non procedemos a continuar co acordo e quedar co acordo este. De acordo? Pois moitas gracias. Se hai algún rogo? Temos un rogo de carácter técnico que nos fan chegar Un rogo? Sí, temos un rogo de carácter técnico que nos fan chegar os veciños e que temos o deber de trasladarvos. Non sei se vos destes conta que no cruce de Avenida de Toques, que a reforma... Non, se está escoitando. Non, te estou entendendo. Empezo outra vez. Temos un rogo que eu creo que é de fácil arranxo por parte do goberno, que no cruce da Avenida de Toques Friol os semáforos están mal regulamentados e, polo tanto, podese proceder a ter algún tipo de accidente que non procede, entendendo que esa intersección é o suficientemente difícil e ten nos dado algún que outro disgusto. Polo tanto, rogamos aquí, pedimos que a quen corresponda pois proceda a revisión deses tempos e se organice da mellor maneira posible, incluso pois aclarando un pouco o cebreado da C840. Non lo fan chegar, si que fomos por ali e si que puidémoslo comprobar. Tan só era eso. Moitas gracias polo rogo e procederemos a avanzalo da maior brevedade posible. Moitas gracias. Preguntas? Ben, se non hai ningún comentario máis, moitas gracias a todos por asistir, que sigamos todos con unha boa saúde e os que non a teñen, desgraciadamente, que melloren e que poidamos a ter unha vida normal todos. Por tanto, moitas gracias a todos por asistir e remata o